Ola! Aquí tes algúns consellos para coidar do teu can, ese pequeno ou non tan pequeno compañeiro de vida, que merece ser ben tratado. Primeiro, dalle todos os agarimos que poidas. Aos cans encántanlle os bicos e as caricias, pero o que lles apaixoa é que lles rasquen. As súas zonas favoritas son o peito, o pescozo, a testa e por detrás das orellas. E se teñen moita confianza contigo, deixarán que lles rasques a tripa. Segundo, é moi importante xogar. Os cans son animais moi activos, curiosos e inquedos, e necesitan descargar a enerxía que acumulan durante todo o día. Se xogas co teu can un pouquiño todos os días, relacionarán diversión contigo, polo que confiarán aínda máis en ti. Pero ten coidado, porque os cans poden ser algo bruscos. Terceiro, baixa-o a pasear todos os días, durante o tempo que necesite. Nós, as persoas, temos lavabo propio, pero para os cans o mundo é o seu lavabo, polo que non teñen outro sitio para facer as súas necesidades. Cuarto, coida do seu aspecto. A pelaxe dun animal pode decir moito do seu estado de saúde, e coida de bañalo só o necesario, porque a súa pel é moi sensible. Un can sano é un can feliz. Quinto, deixa que o teu can coñeza a outros como el, aínda que ás veces custe algo de traballo. Sexto, coida da súa alimentación. Hai comida de cans ideada para cada tipo, dependendo do seu tamaño e peso. Ademais, é recomendable visitar ao veterinario se sospeitas que o teu can pode ter algún problema digestivo, ou se necesitas seguir algunha dieta. Sétimo, tenlle un espacio especial para el, onde poida dormir polas noites. Hai camas especiais para cans en tendas de mascotas, pero senón tamén sirve unha almofada, un pedazo de sofá vello, unha manta. Isto fará que, como ese espacio ule a el, durma máis tranquilo. Aínda que estos son consellos básicos, non todo o mundo sabe seguilos. No ano 2017, uns 19.000 cans foron abandonados en Galicia, por donos que non souperon ou non quixeron coidar deles. Todos eses cans son atrapados e enviados a canceiras, onde, se non son adoptados en certo tempo, son sacrificados. Outros teñen outra sorte, e morren de fame. Así que, se eres dono dun can ou coñeces a alguén que o sexa, ten en conta estes consellos básicos para facer a un can feliz.